Hola, bos días, como estades? Bueno, pois aquí estou para contarvos un pouquiño de cousas de entomoloxía acuática. Bueno, aquí neste dibuxiño que vedes, son eu, un debuxo que fixeron os papanautas, que son uns ilustradores de palabras papanáuticas moi divertidas. Bueno, pois eles fixeron unha ilustración de min mesma. Eu teño aí nas mans unha larva de tricóptero, que son os insectos, son un grupo de insectos que están emparentados cas bolboretas. Eu estudio estes animaliños e tamén outros. Así que hoxe vou vos contar un pouquiño máis acerca da entomoloxía acuática, que espero que vos guste. Bueno, pois eso, que a entomoloxía acuática é un estudio moi interesante dos organismos que viven na auga. Como macroinvertebrados acuáticos, aí se agrupan varios tipos de insectos, tamén algúns gasterópodos, algúns bivalvos. Bueno, agora vou vos contar algunha cousiña máis, ides ver aquí nesta presentación. Imos empezar contando como é a vida dun río. Sabedes aquí nesta ilustración que temos un río, que ten un sentido da corrente, vedes que a auga vai de esquerda a dereita. Vemos no fondo do río, bueno, vedes na superficie as ondas que marca o vento, por exemplo, e logo vedes no fondo que hai como unhas zonas de pedras, non? E tamén unha especie de limo ou un sustrato no fondo. Bueno, pois aí nese sustrato vedes que hai algunhas cousiñas, como uns organismos así de color marrón, e unhas cousiñas como peludas verdes, e logo unhas algas tamén aí, e tamén como unha especie de plantas. Bueno, pois fixádevos que o primeiro que vos atopades que ten como patiñas, e o terceiro que tamén ten como unhas patiñas, estes son macroinvertebrados acuáticos. Outro que está como que parece un curruchiño, unha carapucha enriba dunhas rochas. Bueno, estes son as diatomeas, que son algas bentónicas. E logo temos eses peliños verdes, poderían considerarse unhas algas tamén que temos aí no fondo do río, e logo os outros que parecen como unhas folliñas son uns macrófitos, que algúns poden estar totalmente sumerxidos e outros poden estar parcialmente sumerxidos. Pero nós imos centrarnos hoxe en falar dos macroinvertebrados acuáticos. Se queredes outro día podemos falar do resto dos temas, se vos gusta este vídeo, claro. Así que mirad aquí nesta ilustración, que encántame, inda que está en inglés os nomes, pero vouvos explicar un pouquiño máis. Aquí, sobre todo, son macroinvertebrados. Son organismos, xa vos dicen que a maioría pertencen a un grupo dos insectos, e miden entre medio milímetro e 3 milímetros. Entón, pódense ver a simple vista, de aí que se chamen macroinvertebrados. ¿Vale? Porque algúns deles tamén poderían ser microinvertebrados, que estarían flotando, por exemplo, o zooplancton, pero para iso, para verlos, necesitaremos un microscopio. Entón, estes poden ser a simple vista. E seguramente, cando ides ao río, algunha vez vichedes algúns. Por exemplo, os que están flotando por riba, se vos fixades na ilustración, vedes que hai algúns que están na superficie da auga, estes os coñecedes seguro, os zapateiros. E logo vedes que sempre hai unha relación entre os organismos, tamén as plantas e o sustrato. Vedes que hai, como as plantas sirven de refuxo, e os sustratos sirven para que eles podan desplazarse, podan descansar, podan poñer os ovos, por exemplo. Bueno, e a maioría destes macroinvertebrados acuáticos teñen unha característica que todo o seu ciclo vital ocorre na auga. Aínda que algúns deles, por exemplo, os coleópteros, que son os escarabellos, ou, por exemplo, que máis? Os mosquitos, por exemplo, os dípteros, que son os mosquitos, pois algúns deses, e tamén os tricópteros, que son os que estudio eu, bueno, pois todos eses, as súas larvas son acuáticas, pero logo os adultos son terrestres e son voadores. Entón, bueno, pois agora imos ver algunha cousiña máis, pero aquí vedes un pouquiño a diversidade que hai, verdade? Que son espectaculares as cores, como teñen a disposición da cabeciña, das mandíbulas, bueno, impresionante. E onde soen vivir estes animaliños? Bueno, pois soen vivir en ríos, vendes aí nas fotografías, tendes unha fotografía dun río, unha fotografía dunha lagoa pequeniña, e logo temos como unha especie de humedal, como se fose a desembocadura dun río tamén. Viven en pequenos regatos, na montaña, viven en humidais tamén, como vos digo. Algúns viven nos encoros tamén, no fondo dos encoros. Os encoros, como teñen moitos cambios do nivel, pois non permiten que haxa moitos nos laterales, pero a veces no fondo hai algúns dípteros. Tamén algunhas zonas que teñen como vexetación nos laterales tamén permiten ter algúns insectos, pero a variedade é moito máis baixiña. Pero nos ríos, sobre todo, hai unha diversidade altísima. E nos humedais hai algúns organismos que son como típicos de aí. Como os estudiamos? Porque, vale, moi ben, eles viven aí, pero nós queremos saber máis cousas deles. Bueno, pois, para estudiarlos necesitamos primeiro organizarnos e saber que queremos facer. Como os imos estudiar? Entón,
Facemos unha colleita do material que imos necesitar, buscamos uns mapas porque queremos chegar ao sitio, queremos saber onde está ese río, queremos marcalo, e decidimos ir ali. Entón, collemos o noso material, collemos a nosa rede de mostraxe, nos metemos na auga a coller. Fixadevos o que fago eu, aí vedes unha perna miña de color verde, ese traxe tan elegante que levamos os limnólogos, que é para mostrear. Bueno, pues ese traxe é un variador que usan tamén os que van a os pescadores tamén o usan. Con ese variador non che entra auga, se tes buratos no traxe sí, pero habitualmente non entra auga. Entón podes moverte libremente no río e ademais como a bota é moi resistente, non esvaras, entón é moi interesante. Logo eu teño un modelo de verán e un modelo de inverno, porque a auga no inverno sabedes que non está igual de fría ou quente que no verán. Entón, bueno, pues este, por exemplo, é de neopreno, pero bueno, os hai de outros materiales. Bueno, pois pues fixadevos que eu sempre me poño en contra da corriente, e vedes que poño a rede en contra da corriente, e empezo a mover, vedes a miña bota aí diante da rede, movendo o pé como se fora unha patada. Desa forma, vas movendo o sustrato que hai debaixo, e aí é onde están agochados os organismos. Vichedes no debuxo onde estaban esas pedras, vichedes como era. Bueno, pois pues unha vez que collemos todo o material, o guardamos nuns botes e o levamos ao laboratorio para identificar cunha lupa. Mirade aquí, cando estou no río, isto é un paso anterior de coller o material, antes de empezar a collelo, eu vexo que sustratos hai interesantes no río, donde podo facer a miña mostraxe. Vedes que hai un pouquiño de todo. Hai zonas que teñen menos corrente, zonas con moita corrente, zonas onde hai un pouquiño de vegetación, zonas que teñen area, zonas que teñen os macrófitos que vos dixen antes, que algúns están flotando, outros están fixos. Bueno, pois entón eu na miña cabeza fago un cálculo do número de mostras que teño que coller e veña, me tiro aí ao río a facer ese mostraxe. E mirade todos os organismos diferentes que nos podemos atopar. Dende as casulas das casiñas dos tricópteros, que vedes aquí á dereita nunha pedra todos organizadiños, que esos son do grupo dos micraxemas, seguramente. Logo aí abaixo vedes que estou cunha señora identificando algúns organismos nunha bandexa. Bueno, pois iso foi en Ucrania e estaba tomando mostras aí. Ese río era enorme e, como vos digo, era tan grande que parece casi un encoro, porque cambiaba moito de nivel. Pero aí nos mostrábamos, tomábamos as mostriñas nos laterales do río, por exemplo. Logo vedes aquí que teño unha placa Petri con algúns organismos, que son uns plecópteros. Estes organismos, por exemplo, son os perlódidos, que é unha familia moi interesante, son indicadores de calidade de auga moi boa. Logo tedes aquí arriba, al lado onde está voando a libélula, tedes aí unhas larviñas que son Dendroxyce, que é un tipo de tricóptero. Estes son indicadores de calidade de auga media, vale? Estes poden vivir en moitos ambientes, poden vivir en augas moi limpias ou en augas no, que non están tan limpas. Logo mirade, aquí á esquerda vedes como é un corpiño dunha libélula. É xusto o que deixa antes de sair a voar, vale? Entón, como son insectos, son artrópodos tamén, pois teñen unhas estructuras, o corpo é como unha cuberta que cando van crecendo teñen que cambiala. Entón, aquí a deixaron, como si cando cambiamos nosa roupa. Bueno, sabedes que hai un poquinho de variedade bastante interesante. A min encántame, e fixadevos, cando collemos as mostras, as metemos nestes botes tan grandes. E aquí estou, por exemplo, en un río de Galicia que estaba espectacular. Vedes que o bosque de Ribeira está precioso, cheo de carballos, cheo de sotobosque. O caudal vedes que non é moi alto ni moi baixo, que hai rápidos, zonas de rápidos, vedes que a auga vai máis rápida, ou zonas de tablas, que son esas zonas nas que a auga está un poquinho máis parada. Eso é perfecto, é un río que está perfectamente conservado. E ven desa esquerda que teño unha bandexa donde vou colocando a miña mostra e vou observando os organismos e intento limpar o máximo posible a mostra, porque vedes que o bote ten unha capacidade limitada, entón non podemos meter aí veña, porque logo hai que limparlo no laboratorio. E logo, cando chegamos ao laboratorio, a veces en campo, se temos tempo, a veces o facemos en campo, pero a veces o facemos no laboratorio. E vedes que temos como unha lista, temos unhas claves de identificación que son moi complexas, algunhas son moi simples para chegar só á familia, pero se queremos chegar á especie hai que traballar un poquinho máis. Eu, por exemplo, cos tricópteros que na miña tese tiven que chegar á especie, pois lle din bastante caña. Pero neste caso, por exemplo, podedes facer unha identificación rápida con este tipo de fotografías, vale? E aquí tendes uns casos, por exemplo, ten un escarabello xigante que vedes na bandexa de arriba.
Aquí abaixo vedes como uns mexilóns de río que son enormes. Abaixo tamén hai unha casiña de tricóptero que está feita con conchiñas dos caracois. E logo temos outro tipo de caracois que aparecen en ríos moi amplios, tipo o río Miño. E logo tendes estas larviñas, un tricóptero tamén. E logo tendes un gammarus que parece como unha gambiña. Pero os gammarus, por exemplo, xa nos indica unha calidade de auga un poquinho regular, como o que falamos antes dos hidropsique. E bueno, logo, unha vez que identificamos aos biólogos e limnólogos, o importante é que, vale, temos un listado de especies, moi ben, ou un listado de familias, pero eso non nos di moito. O que nos di moito son os índices. Unha cifra na que nos diga, isto está ben, isto está mal. Como vos cando vos corrixen un examen, vale? Entón, a nota é importante porque sabes moi ben en donde te podes mover. Entón, eso é o que facemos, vamos. E sobre todo, o que máis disfrutamos é vendos, porque mirade que bonitos son, a min parécenme preciosos. Mirade que diferencias de morfoloxía, como son os seus corpiños, como son as patas, as adaptacións que teñen, os ollos, como se moven, son alucinantes, a min encántame. Así que, bueno, este é un pouquiño para que vos adentredes neste mundo. Fixen algún outro vídeo xa dos heterópteros que está en castelán. Irei facendo vídeos, algúns en galego, outros en castelán, así que se queredes, porque hai moita xente que os ve dende outros sitios, entón teño que buscar un equilibrio. Así que se vos gustan os invertebrados e queredes saber algo máis deles, aquí me tendes o meu contacto, se queredes comentarme algunha cousiña, mandarme fotos ou tendes unha dúbida de algún que atopaches ou o que sexa. Como sempre, quería agradecervos todo o material que consultei tamén para as fotografías e todo. Espero vervos na seguinte, así que moitísimas gracias pola vosa atención. Ata pronto!